Boas tardes a todas, a todos. Benvidas a unha nova edición dos Faladoiros Feministas organizados polo Concello de Pontevedra, polo Centro de Información á Muller e a Concellería de Igualdade, que agardamos que teñan tan boa acollida como os de marzo nesta nova convocatoria, tanto das persoas que estades vendo da canle de YouTube que os verán despois as nosas grabacións, como quen asista aquí a estes coloquios. O primeiro de todo, desculpar a non presencia nunha asistencia da Concelleira de Igualdade, de Lloia Blanco, que por un imprevisto de última hora non pode estar, pero, bueno, temos as que de verdade van a iniciar este faladoiro, que son as expertas en discapacidade, en ruralidade, con Antía Toimil Iglesias, de FADEMUR, da Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, e con Laura Robledo Sánchez, que traballa en Acadar, na Asociación de Mulleres con Discapacidade de Galicia. Modera, moitísimas gracias, Monse Fajardo, por poder contar sempre con ela. E vamos a falar de como as violencias machistas que nos atravesan a todas influen de que maneira e de que forma específica nas mulleres con discapacidade e nas mulleres que residen no medio rural. Nada máis, espero que sea moi interesante. Douvos paso. Gracias por vir e por participar. Gracias a todas vos tamén. Gracias. Bueno, pois boa tarde. Reiterar os agradecementos a estas persoas que participades neste coloquio, especialmente a Antía Toimil e a Laura Robledo. Sempre que falamos de violencia machista insistimos moitísimo en que non hai un perfil de víctima, en que todas as mulleres, da igual a súa condición económica, da igual os seus estudos, da igual onde vivan, da igual a idade que teñan, a profesión, todas podemos ser víctimas de violencia machista. Pero se queremos falar, como ben introducía Merchi, de se hai algúns condicionamentos na vida que fan que se xa máis complicado, digamos, plantarlle cara a esa situación cando nos atopamos nela, non? Por exemplo, introducía Merchi, se é máis complexo afrontar un caso de violencia machista se eres unha persoa con discapacidade ou se é máis complexo afrontar un caso de violencia machista se vives no rural. E eu quería que fosen as nosas expertas as que empezasen a desgranarnos un pouco cales serían, por exemplo, para Antía, cales serían os hándicap que teñen que afrontar as mulleres que viven no rural que a mellor en entornos máis urbanos non se dan, non? Hai uns anos, no 2017, presentabas un estudo interesantísimo que está na web, unhas conclusións que decíades que a presión do entorno ou a imposibilidade a mellor de pedir axuda tan de xito tan preto, non? Eran algún dos hándicaps. Me gustaría, Antía, se pode ser que comences ti boa tarde comentándonos cales son eses hándicaps que se atopan no rural. Vale. Bueno, encantada e gracias por estar aquí. E, como dicía Monse, o machismo é un problema que nos afecta a todas indistintamente polo feito de ser mulleres. O que pasa é que as mulleres do rural, a maiores de ser mulleres, sufren a violencia de estar no rural, que é un entorno moi masculinizado e no que o machismo está moi invisibilizado. FADEMUR fixo unhas enquisas ás mulleres do rural e tamén a mulleres do rural que sufriron violencia de xénero. E nelas se viron que elas din que están en entornos nos que hai moitas crenzas machistas. E, por exemplo, din que o 47% delas di que as familias das súas parellas ou das súas exparellas son moi machistas. Entón, son persoas que están nun entorno no que hai moito control social. Elas están relegadas ao doméstico. O sea, a súa vida pasa polo doméstico. Entón, na casa hai un control moi grande sobre elas. Normalmente, e en moitas ocasións, dependen económicamente das súas parellas, homes. Entón, isto as leva a unha situación de dependencia económica. E esta é moi grande, porque no momento en que elas queren visibilizar esta situación ou deciden falalo, pois se ven impedidas porque dependen económicamente deles. Despois a isto se lle suma, por exemplo, que o transporte, non? Se non teñen carné, por exemplo, pois non poden sair da súa vila para ir, por exemplo, a un CIN a pedir axuda ou a un servicio social.
Entón, como que se suman unha serie de condicións que fan que a maiores de ser mulleres teñan unha dificultade moi grande a hora de enfrontalo, porque outro dos temas é que se descoñece moito as medidas de protección. O sea, na enquisa se viu que solamente coñecen a orde de afastamento, porque, bueno, é a que máis hai nos medios de comunicación. Pero despois, dereitos civis que nos corresponden a todo o mundo, como son pois, o traballo, como son unha axuda psicolóxica ou asistencia xurídica, a descoñecen totalmente. Entón non piden axuda. E bueno, isto é un pouco a situación na que se atopa. Falabades tamén de que en moitas ocasións a parella traballa no mesmo, pois, no cuidado do agro, ou non, que a veces a explotación incluso está parte do fogar, digamos, e que Claro. eso dificulta todavía máis. Hai un control como máis todo o día traballas con el, se te desprendes dese entorno, perdes o teu modo de traballo, porque esa leira que te traslada a casa ou esa explotación que compartes co teu home, non sei se ese tamén é outro dos grandes hándicaps, non? Que tes que deixar moito máis atrás a túa vida, mellor que no rural, que podes ter un traballo independente da túa parella. Claro, que desapareces totalmente, porque eso, que xa estás no mesmo ámbito que el, e despois que igual pois vas a denunciar e o policía pois é un amigo da túa parella, ou é o carniceiro é o teu primo. Me refiro que ao estar nun entorno tan cotiá e tan cercano, o que pasa é que sí é verdade que todo o mundo se coñece, pero ao final o que pasa na casa queda na casa. No? Entón, tamén é unha xustificación moi común que hai no rural. O que pasa na casa é un problema da familia e non se contempla como un problema estructural, cando realmente é un problema estructural e non é un problema doméstico, non é un problema da casa. Pero esa é un pouco a xustificación. No caso, Laura, hola, boa tarde. Hola, boa tarde. No caso das mulleres que teñen algún tipo de discapacidade, cales son os hándicaps a maiores que enfrontan para denunciar ou para afastarse desa situación de violencia? A ver, pois, aparte que tamén, aparte de mulleres con discapacidade, poden ser mulleres rurais, entón isto pode sumar. A Cadar, a verdad que se move bastante por núcleos rurales, e vemos isto moi a miúdo. A maiores diso, creo que unha das partes máis importantes nas mulleres con disca é que, aparte que non coñecen tampouco moi ben os recursos, moitas veces dependen para moitas accións da vida cotiá das persoas cuidadoras e da parella. Entón, non ven unha boa saída a esa relación. Non? Tú, cando te plantexas deixar igual a túa parella porque te está maltratando, tens que pensar que vas facer, como vai ser a túa vida despois. E moitas veces dependen destas persoas para algo tan sinxelo como abrir as portas da casa ou como para moverse pola cidade. Depende moito da disca, obviamente, hai moitos tipos de discapacidade, pero, bueno, a física é unha, e teñen moitísimas barreiras a hora de desenvolverse con total normalidade. De feito, moitas veces, os lugares aos que teñen que acudir para igual por unha denuncia ou informarse non son accesibles para elas, directamente. Entón, eso son barreira tras barreira tras barreira. Moitas veces tamén, se xa unha muller sen discapacidade ten unha dependencia emocional do seu maltratador e cree que non vai poder facer nada con el, non? Sen el, e que ninguén a vai querer, este sentimento nas mulleres con disca é moito máis acentuado, porque dende a sociedade véndese que son menos válidas todavía. Non? Entón, teñen todavía máis este sentimento de atopei un home que me quere, onde vou atopar outro? Como vou deixar? Se eu non valgo mesmo. Bastante terrible esta parte. A min rompese o corazón. Entón, bueno. Que pode facer? Claro, decías algo como moi básico, non? Que os sitios onde se vayan a presentar unha denuncia que teñan accesibilidade para as persoas con discapacidade, con problemas de mobilidade, non? Pero que máis se pode facer desde as administracións? Ou tamén, ás veces, a persoa que as atende, se, por exemplo, teñen algunha dificultade na fala, ás veces tampouco se ten a paciencia para molestarse en escoitalas, non? Ás veces non se lles fai moito caso. Isto tamén é bastante importante. Logo, ás veces, as rampas, isto é como máis sinxelo, máis básico, as rampas son así. Moitas veces non son rampas polas que realmente se poida pasar, ou a porta non ten igual algún mecanismo como un botón para que se poida abrir automáticamente, esta muller pode entrar. E logo, lidiar coa incomprensión da persoa que te está escoitando moitas veces. A verdade. É a falta de paciencia para lidiar con persoas que, bueno, que poden ter dificultades na comunicación tamén.
Cando chega unha persoa a cadar a vosa asociación pedindo axuda, un pouco que é o básico para esa persoa, iso, que escoites a súa problemática, que lle digas que facer. Elas consideras que teñen máis información, ou tamén, como no caso que comentaban tía, notas que os recursos que ás veces se pensa desde os colectivos que axudan as mulleres, ou desde as institucións, que todo o mundo sabe que hai axudas, que hai orde de afastamento, que hai centros de información á muller, onde tes asesoramento xurídico, asesoramento psicolóxico. Crees que as mulleres o coñecen en regla xeral ou hai descoñecemento? Hai bastante descoñecemento. Normalmente chegan un pouco aturdidas, por así decir. Cando xa chegan a nós é porque xa están bastante desesperadas, a verdad. Ainda que incluso non queran denunciar nese momento ou non queran deixar a parella, sí que veñen nunha situación de desesperación, de non entendemento, e o que buscan un pouco comprensión. Comprensión e un apoio, un pouco efectivamente que lles digas por onde poden tirar. Non para iso estamos as traballadoras sociais ao final, non para xestionar recursos e decir, mira, isto existe, esta opción a tes, pero non hai un coñecemento especialmente elevado. Pero creo que en mulleres en Tisca tampouco vai, a verdad. Non creo que sexan solo elas. E hai recursos específicos para as mulleres, quero dicir, por exemplo, se me ocurre, non? Se ao final teñen que ir a unha casa de acollida por unha necesidade perentoria, están as casas de acollida, por exemplo, algo tan básico, habilitadas para recoller a persoas? Non. Para acoller? Non. Este é un problema que tamén nos atopamos bastante a miúdo, que non están habilitadas, non teñen accesibilidade. Entón, bueno, é unha barreira maiores que temos que intentar saltar dunha vez, pero non se conta con elas. No caso do rural, que medidas consideraste como básicas, como perentorias para mellorar a situación das mulleres que están pasando por violencia machista, ou para intentar tamén previr que non sigan as rapazas que deciden optar polo rural, que non cheguen a vivir esta problemática, non? Ou que... Eu creo que é moi importante a visibilización. O sea, para recoñecer un problema tes que nomealo primeiro. E cando non sabemos nomear o que nos pasa, non lle poñemos nome, entón non existe. Ese é o problema, que non sabemos o que nos está pasando. O sea, no rural, como na maioría de entornos, se normaliza a violencia machista e se legitima, porque é o normal, e se argumenta con mensaxes como, bueno, estaba cansado, ou, bueno, tive un mal día no traballo, ou este día bebeu moito, non? Como se xustifica, e incluso moitas veces son as propias mulleres as que teñen que xustificalos a eles. E teñen que decir por que están actuando desa forma. Entón, esta é outra carga que teñen elas, que a maiores de vivir esa situación, pois teñen que xustificalos, porque é un problema que se normaliza e despois que, aínda por enriba, no rural e no resto de lugares é o común, se sinala as mulleres, e cando unha muller sufre violencia de xénero, se sinala e todo o mundo sabe quen é. Sin embargo, ao maltratador non se lle señala e todo o mundo lle fala ben. E iso é outro dos aspectos que debería de cambiar. Se debe sinalar ao maltratador para que a xente saiba o que fixo e dar nome ao que está pasando. E outro tema importante é que, por exemplo, na enquisa, o 80% das mulleres, que é unha cifra moi alta, din que non se sinten representadas coas campañas contra a violencia de xénero. Entón, sería moi importante que contasen con elas para que realmente se sintan representadas. Igual está a veces un pouco estereotipada, vemos sempre o mesmo tipo de muller nas campañas institucionais, a muller máis urbana, a mellor nai ou con unha edad determinada, está un pouco estereotipado, pensas entón o perfil de muller. Penso que as campañas se deberían adaptar ao lugar no que se fan, cada unha en concreto. E tampouco xeralizar, porque a veces tamén nos facemos algún díptico e poñemos algunha imaxe da muller do rural e tamén nos teñen dito, eu non me sinto representada con esta imaxe, non? Porque a veces tamén poñemos a mítica imaxe de muller labrega e nos din, eu non me sinto representada con isto. Entón, sí que me parece moi importante escoitalas para ver como se sinten representadas e así representalas desta forma. Hai un dato que contades desde a Cadar, que a mí, desde logo, preparando este faladoiro, chamou moitísimo a atención. Bueno, recordar a todas as persoas que nos están vendo e as que estades aquí tamén, que é un coloquio, polo tanto, se tedes alguna pregunta ou queredes en calquera momento, creo que están dispostas. Pero hai un dato que me chamou moitísimo a atención preparando o coloquio,
que decía que no caso das mulleres en xeral, do rural, ou das mulleres que non teñen un tipo de discapacidade, que o 70% das persoas que exercen a violencia con elas, son as súas propias parellas. Sin embargo, que é terrible, no caso das mulleres con discapacidade, o 70% dos homes que exercen a violencia contra elas son os seus cuidadores ou alguén de que lle está prestando apoio nos servicios sociais ou incluso no institucional. O 70% é a persoa que se supón que ten que cuidar. Supoño, claro, que eso é, xa non que sexa un hándicap, que eso dificulta moitísimo poder pedir axuda. Temos que ter algún tipo de control tamén sobre quen cuida, xa non no ámbito do privado, pero no ámbito institucional, quen cuida as mulleres ou as nenas ou as mozas. Sí, e sobre todo creo que é moi importante tamén ensinar e explicar que ainda que unha persoa te coide tamén pode estar exercendo violencias contra ti. É unha situación moi complicada porque cando é unha persoa que te ofrece certo tipo de cuidados é todavía máis difícil ver que despois tamén é unha persoa que te está maltratando. Pero realmente moitas veces o maltrato pasa por negar eses cuidados. Non? Negar a higiene, negar a alimentación, etc. Pero claro, eu creo que viven nunha dicotomía todavía máis grande cunha muller sen disca, porque como son tan evidentes os cuidados que tamén exercen, é como, pero si é bo, si está aquí para encargarse de min, que isto é unha idea moi común. E a veces é difícil darse conta que esa posición lle otorga un poder moi grande, xa un poder de base, super grande, xa empezan así. Entón, esa facilidade de exercer violencia é un pouco terrible. Efectivamente, debería levarse máis control. E debería, por suposto, como sempre, quererse máis na palabra das mulleres. Porque é habitual dicir que é moi mentirosa, ou que ela tamén ten carácter, e que ela ás veces tamén bla, bla, bla. Isto é un estereotipo que existe, non? Que as mulleres con disca teñen un mal carácter. Entón, claro, eso todo reforza a idea de que igual pois non é para tanto, ou inventa, ou tal, que unha vez máis tamén pasa nas mulleres con disca, non? Pero bueno, sen disca, perdón. Pero sí, isto pasa tamén moitas veces a persoa cuidadora pode ser tamén a parella, quero decir, dentro dese 70%, claro. Aquí, sobre todo en Galicia, os cuidados están bastante focalizados na familia, en xeral. Logo facíades tamén especial fincapé dentro do ámbito do tipo de violencias que se poden exercer contra elas. Falabades, poñedes moito foco tamén, fixestes algún estudio sobre a violencia sexual. Sí. Supoño que, claro, que como máis fácil, decíades vos no vosso estudio que hai 4 veces máis de casos nas mulleres con discapacidade, como terrible, non? Sí, tamén calcúlase que se denuncian no momento un 2% e en xeral entre un 10 e un 15% como moito. O sea, xa denunciase moi pouquiño. E isto tamén aquí xa entra tamén a disca intelectual. Estas persoas sufren moitísimos abusos sexuais por parte de precisamente persoas cuidadoras, familiares, xente do entorno. Bueno, moitas veces, no caso da disca intelectual, nin sequera saben identificar que están sufrindo violencia sexual, porque como non hai unha educación sexual, senón que hai unha negación absoluta da sexualidade, custalles moito identificar estas violencias. E, ademais, están educadas e educados, pero sobre todo educadas, na case veneración ás persoas que os coidan, que as coidan. Entón, todavía teñen máis posición de poder e non lles rebaten nunca nada. Son moi sumisas coas persoas, coas profes, cos cuidadores dos centros, cos nós, cando imos a dar unha formación, unha pasada. Estamos aquí. Isto non te pasa nun instituto ordinario. Non estás aquí. O sea, rebátente, se non están de acordo. Din, nun centro de educación especial isto non pasa. O que tú digas vai a misa. O sea, nunca te van rebatir nada, todo sí. Ás veces facemos algunha dinámica, non? Hai unha dinámica que se chama do tesouro, que tú lle das a alguén un tesouro, pode ser un peluche, e lle dis tú non lle des a ninguén, ainda que cho pidan, non lle des, tal. E igual entre compas, bueno, pero no momento no que eu lle digo, dasmo? Sí. Porque non están acostumadas a decir que non están acostumadas a ter o dereito a por límites. Entón, bueno, pois isto as pon nunha situación de vulnerabilidade total. Total.
a importancia, claro, dos límites en todos os casos. E tamén é complicado, non só no rural, nas mulleres en xeral, é complicado ás veces concienciar a unha muller de que por moito que sexa a túa parella, pode existir unha violación, é dicir, que se ti, por moito que sexa a túa parella, sobre todo na mocidade, eu creo que é importante recalcar isto, si por calquera circunstancia unha práctica sexual que non queres exercer ou hai un momento que non queres exercer e te ves obrigada a facelo, non? Bueno, pois está agora a lei de só e sí, pero existe violación entre a parella. Eso no rural é todavía máis complicado de entender ou non? Ou é igual, consideras, está asumido que pode ser así? Bueno, isto está relacionado co que falábamos antes. Como non hai coñecemento, se pensa que é un problema doméstico. Entón, un dato da enquisa, moi relevante neste caso, é que o 80% das mulleres di que en ningún momento sufriu violencia sexual por parte da súa parella. Pero, nunha cuestión que aparece máis abaixo, pregunta se tes relacións sexuais en consentimento da túa parella, e o 90% di que sí. Entón, me refiro, están dicindo que tiveron acoso, abuso na parella, pero que pasa? Que como non identifican con esa palabra que aparecía arriba, pois non lle pasou a elas. Entón non existe, non pasou, pero realmente sí está pasando. Que está como normalizado que aínda que non queda ter unha relación sexual ou unha práctica concreto, se a miña parella me pide esa práctica, teño que facela, non? Exacto. Sí que o fixe moitas veces, pero eso non é violencia nin é nada malo, non? É así como asumido, non? Claro, está normalizado. Totalmente. Como podemos cambiar esa visión, que é concienciación? Bueno, moitas veces cando facemos obradoiros e falamos destes temas e cando nomeamos, pois hai moitas mulleres que se quedan pois sorprendidas e pois tamén é un momento duro, non? Porque te estás dando conta do que te leva pasando moito tempo e lle pos nome. E ese é o tema, que se dan conta do que lles leva pasando moito tempo e as mulleres no rural, a media do que tardan en denunciar ou sair dunha relación de maltrato é de 20 anos. Entón, en 20 anos, claro, chegan psicolóxica e físicamente en moi mal estado, porque levan nesa situación moitísimo tempo. E despois soen vir polas súas fillas ou polos seus fillos, pero cando son maiores, cando as súas fillas ou fillos son maiores e se lle poñen nome ao que está pasando na súa familia, é cando consiguen sair desa situación. O sea, a descendencia está facendo un pouco de canal de transmisión entre vos e as nais ou está un pouco as novas xeracións, digamos, que habitan no rural ou están un pouco facendo de alarma de isto non é normal, están cambiando as cousas para ben, entón, consideras? Estamos mellorando, porque así parece que a xente moza, non era outra das cuestións que quería falar con vos, que parece que a xente moza está retrocedendo. Ti consideras que hai un avance ou hai de todo? Neste aspecto, considero que sí, que poden ser conscientes nunha relación que non é a súa, pero realmente estamos educadas no mesmo sistema patriarcal que a nosa familia. Nos criamos coa nosa familia. Entón, realmente, aprendimos aí. E o que imos, a nosa tendencia vai ser a perpetuar eso, a non ser que o identifiquemos e o intentemos cortar con traballo. Pero nos ao que imos tender vai ser a iso, porque a nosa crianza foi aí. Entón, realmente, sí que fai falta moita educación para chegar a cambialo. No caso do vosso estudio decíades que o que se suele facer, que é un dos erros, non? Que fai que sexa tan grave a situación dos abusos sexuais nas mulleres con discapacidade, é que se sobreprotexe desde o ámbito familiar, desde o entorno escolar ou desde o institucional, se sobreprotexe a muller con discapacidade e me darlle ferramentas para que teña unha sexualidade propia e sá, non? É dicir, casi que se lle nega a muller con discapacidade a posibilidade de ter unha sexualidade. Non sei se é así, se sigue sendo así, porque o vosso estudio era 2017, se melloramos nese ámbito. Sigue sendo así. Sí, por un lado, son como dous vertientes. Por un lado, se lles nega completamente a sexualidade, se as infantiliza, se cree que non teñen ningún interese en levar a cabo, en vivir a súa sexualidade, que teñen, obviamente, pero por outro, en canto mostran un mínimo de sexualidade, de ter desexo por levar a cabo prácticas sexuales, é como se foran hipersexuais, foran incontrolables. Daqui ven o tema tamén das castracións no seu momento, que agora por sorte son ilegais,
pero isto facíase. E moitas nenas con disca intelectual levan o subdérmico, levan o implante subdérmico porque en plan, ui, que é hipersexual, é incontrolable, vai facer a saber que. Claro, se ti primeiro lles negas a sexualidade, non lles das un espacio de privacidade nunca, para que elas poidan explorar a súa sexualidade tranquilamente. Non lles das ferramentas, non lles falas, non teñen conocemento, non saben a diferencia entre público e privado, porque non hai privado para elas. E logo, en canto mostran un pouquiño de sexualidade, pensas que xa é isto un escándalo, represión, iso non se fai, iso non. Entón, claro, están un pouco á deriva, porque se lles nega moito tamén a educación sexual. Cando vamos a algún centro, moitas veces xa o propio profesorado, como, bueno, a ver que decides, porque as nais e os pais creen que se lles falades diso van ter máis interés, e van a querer practicalo, e xa andan un pouco revolucionados e revolucionadas. En plan, non, o sea, revolucionados e revolucionadas, se son adolescentes, van a estar como todos os adolescentes, é o que lles toca, non? Pero simplemente van saber que non é algo malo, que teñen dereito a súa sexualidade, dende o desexo, non dende a coacción, senón dende o desexo con quen elas e eles queran, e sobre todo que hai métodos anticonceptivos, que existe o preservativo para protexer das ITS, que existen, porque iso tamén a veces parece que se entende que xa máis van a ser persoas promiscuas, porque como non as vemos como seres desexables, pois pensamos que ninguén os vai ver e as vai ver como seres desexables, entón non van ser promiscuas, as ITS non existen. Bueno, pois existen. Teñen unha vida sexual tamén cando as deixamos, non? Entón, bueno, pois isto é así un pouco o panorama, non ha mellorado moito. Que terrible, non? Todos os clichés que temos, sobre todo, creo eu, sobre a discapacidade intelectual, é dicir, non? Eu creo que estamos máis preparadas como sociedade para tratar a persoas con unha discapacidade física. Vemos a alguén nunha cadeira de rodas, deixamos o paso, somos amables, pero vemos, non sei, por exemplo, a un menor con autismo montar unha perrencha nun súper e miramos a súa nai mal porque non controla a criatura, non? É dicir, creo que non sei se coincides ou se coincides que estamos como menos preparadas para abordar ou non tratamos con tanta naturalidade ou con tanta, non? Creo que temos tamén como sociedade que facer un pouco ese exercicio de poñer un pouco máis fácil as cousas, non? E non estar eses clixés de eso, de ser hipersexuadas ou de... Sí, eu creo que falta comprensión e empatía na sociedade en xeral, entón con estas persoas que xa están nunha situación moi concreta, pois todavía máis, pero bueno, pasa con calquera colectivo vulnerable. Non nos molestamos en entender as circunstancias, en entender que esa persoa, pois igual, non ten as mesmas capacidades comunicativas ou a mesma forma de relacionarse ca nós, porque cada quen ten os seus aspectos específicos. Iso tamén hai que entendelo, e non se fai, falta comprensión. E logo que, bueno, a sexualidade sigue sendo un tabú, tamén para as persoas sen discapacidade. Tamén os vemos nos institutos cando vamos, tamén adoita ver a pregunta da tutora ou tutor de que lles vas a falar, que logo teño problemas. Entón, claro, pois, bueno, se xa pasa nun instituto ordinario con todos os problemas que está vendo agora de violencia sexual, de xente moi nova, pois imagínate nun centro de educación especial, claro, que se sobreprotexe moito máis. Temos esta idea de que son nenas para sempre, non é verdad, en absoluto. Bueno, non sei se dende o público hai algunha cuestión que querades facer. Hijos solteros y había mujeres que eran maltratadas por el marido, por el suegro, por el cuñado. ¿Detectasteis algo en esa enquisa? Porque no te hablo de un caso ni de dos, más de uno. Enfermeira. Sí. Totalmente certo. É que o que pasa, cando falábamos da situación das mulleres no rural, un dos temas máis importantes é o control social que hai. Elas sempre están no doméstico, e no doméstico, pois normalmente están en casas nas que conviven moita xente, moitas familiares normalmente,
e todas exercen o mesmo control. O sea, a dominación non é solamente de parte do home, senón tamén do resto da familia. Por iso tamén é un factor que complica moito a situación. Sí. Tremendos, porque de insultarla de todas as maneras, pues bueno, pues se casaba embarazada, bueno, pues no pasa nada, ¿no? Creemos que tenemos una mentalidad moderna y la pobre verse en la situación que su familia la echó de casa y era un entorno donde ella pensaba que iba a encontrar pues un entorno agradable, donde la iban a recibir bien y ver situaciones, pero tremendas, ¿no? Y salir de ese sitio es imposible, porque normalmente es gente joven, ¿no? Que, bueno, pues tiene esa situación. Y te contaban esto, ¿no? Porque la trataban así, me preguntaba a veces, ¿no? Y yo le decía, no tienes que ser tratada así, no tienes a nadie que te pueda ayudar. Y bueno, tuvo suerte, un hermano, ¿no? Entonces pudo salir, pero muchas no, ¿eh? Y hay muchas en esa situación también de convivir en ese entorno tan hostil. Claro, o que pasa é que para sair desa situación implica renunciar a tanto, porque implica renunciar a toda a túa vida, porque ademais ao vivir nun lugar pequeno é a túa familia, pero tamén con todas as persoas coas que te relacionas día a día. Mira, é unha pregunta en canto ao entorno rural que comentabas, de que pedían axuda ou chegan ás asociacións cando xa as súas fillas, fillos son maiores. Eso é porque as fillas lles din que busquen axuda, que saian daí, ou é porque teñen unha maior independencia económica ou unha menor dependencia, porque son menos dependentes os fillos e estuveron aguantando hasta que foran maiores. Estudiástelo na enquisa? Todo se entremezcla un pouco, porque, bueno, fai uns anos denominaron a famosa violencia vicaria, que é a violencia que reciben as fillas e os fillos cando hai unha situación de violencia na casa, pois evidentemente as cativas tamén sufren violencia. Entón o que pasa é que moitas veces as nais teñen que defendelas e teñen que protexelas. Entón tamén se atopan nesa situación, non? Na que fan cousas que de outra forma non farían simplemente polo benestar das súas fillas. Entón, cando xa son máis maiores e cando as fillas, pois evidentemente, poden sair da casa, teñen os seus recursos. E tamén se viu que as fillas lle axudan a nomear o que lles está pasando. Unha vez que saen, lles axudan a poñerlle nome á violencia que están vivindo na casa. Quería comentar, yo creo que hai ese paso previo tamén, se son capaces de identificar que están sendo víctimas, non? Porque a mí me chama a atención tamén outro dato do vosso estudio era que creo que falaba del 70% das mulleres que ante unha agresión aillada, non? Consideraban que eso non era violencia, como que xustificaban que un día unha agresión que podía pasar, non? Que, pero o 70% decían que non era violencia machista. É unha agresión física. Imaginemos a violencia psicolóxica, que é moito máis difícil de detectar. Como crees que teñen claro que son víctimas, que se consideran como víctimas cando chegan a vos? Teñen claro que son víctimas ou chegan por un problema de parella, digamos, e vos os que lle decides non é que isto é violencia machista? Para ser consciente de que eres víctima, necesitas chegar a un punto no que poidas sair da situación. Porque se ti és consciente de que eres víctima de violencia de xénero e a noite volves a túa casa a recibir o mesmo maltrato, é unha situación insostible. Entón, pois, a vez tamén o teu cerebro te engaña para que ti non sexas consciente deso. E igual se fan moi conscientes moitas veces por velo noutra persoa. É como un espello, non? Entón, cando ves noutra persoa, dis, mira o que lle está pasando, isto non é normal. Entón, empezan a verse reflexadas e aí sí que se fan conscientes da situación. Pero moitas veces non poden facerse conscientes, porque senón non poderían permanecer nesa situación.
no caso, bueno, se agora este aínda máis grave, Sí, claro. que isto estaba dicindo, ela estaba pensando, claro, é efectivamente así, se non, ao final, se ti non ves unha válvula de escape desa situación, faite o cerebro crack, como te vexas como víctima, porque estás todos os días sendo consciente de que eres víctima. Entón, autoprotéxense e minimizan o que están vivindo. E, bueno, a sociedade tamén se dedica a minimizalo, xa comentaba ela antes, non? Nos justificamos todo o tempo os maltratadores nesta sociedade. Entón, pois, elas tamén aproveitan, digamos, esa parte da sociedade que xustifica para decir, bueno, que isto é normal, o que me pasa a mí é lóxico, e que eu tamén, ás veces, teño moito carácter, e que se non tivera feito isto tal, se non tivera contestado, parece mentira que non saiba, e cando lle digo isto lle molesta, porque que senón veste nunha situación moi complicada mentalmente, para a saúde mental, iso é terrible. Ese total, vaste ver como unha víctima, non vaste de escapatoria. Claro. Por iso a importancia tamén de asociaciones, etcétera, non? Para que teñan un apoio. Tamén o círculo social, ela comenta coas mulleres rurais, eu imagínome que se quedan completamente sen círculo social. E iso, se non te podes apoiar nas persoas da túa contorna, que faz? Non? Ou se o teu círculo social é moi pequeno, non te podes tampouco arriscar, ou sentes que non te podes arriscar a perder ese círculo social tan pequeniño que tes, non? Que logo moitas veces te sorprende, están completamente apoiándote, non? Pero, bueno, de primeiras, dá moito medo, porque tamén o que vemos moitas veces na sociedade é que cando unha muller di que é vítima de violencia de xénero, o foco está nela, o comentaba tamén ela ao principio. Entón, empezamos a facer preguntas absurdas, como, pero que fixeches, que lle dixeches, pero se ele encantador, pero se tal. Entón, bueno, claro, elas, todo isto ven, lóxicamente, como vemos as demais. Entón, dá moito medo abrir a boca e decir, mira, estáme pasando isto, por favor, axuda. Porque moitas veces, pois, non a reciben. Iso todos teñen algún tipo de discapacidade intelectual, é máis difícil pedir esa axuda e, sobre todo, darte conta de que estás sendo víctima de algo, ou cando falabas ti, de que deixas de percibir cuidados, que é máis difícil detectar a mellor como violencia que unha agresión, non? Supoño que iso se... Sí, o maior problema cunha discapacidade intelectual é a identificación, que se sean capaces de identificar que iso é violencia, é complicadísimo. E tamén é moi complicado que as escoiten e que as crean. Claro, se xa para calquera muller é difícil que lle crean, pois é máis... Sí, é máis fácil que a xente da contorna mire un pouco para outro lado. En esa necesidade de tecer redes, por exemplo, as asociacións de mulleres rurais que papel xogan? Porque, claro, se ti non tes un ámbito moi pechado, pero tes unha asociación onde vas a facer, ainda que sea macramé, pero ali tes outra xente que lle podes decir, me está pasando isto, ou que sexa, non? Calquer tipo de actividade. Hai un papel aí de correa de transmisión, un papel de rede sorora, de apoio, nese tipo de asociacións, ou... Eu creo que ten un papel moi importante, porque, ademais, prestar o apoio e comentar que as queremos, non? Porque isto tamén é algo que ocorre moito, que realmente a xente é consciente do que está pasando. As familiares e as veciñas das persoas que sufren violencia de xénero son conscientes normalmente, e na enquisa se di que son conscientes. O que pasa é que, como se sigue relegando ao espacio doméstico, se ve un problema que pasa na casa e que se ten que resolver na casa. Entón, ninguén intervén, non? Ninguén se quere meter aí, porque é algo privado, é algo que ocorre no fogar. Entón, eu creo que sí que nas asociacións veñen moitas veces mulleres preguntando que poden facer, ou te din, acabo de descubrir que a mí me pasa isto. Entón, claro que é importante, porque ti lle podes ofrecer recursos. Nós non traballamos directamente, non abordamos situacións de violencia de xénero, pero sí que podemos ofrecerlle recursos. E lles damos o teléfono, por exemplo, entón nos poden chamar, e sí que soemos estar en contacto igual coa presidenta da asociación, sempre dentro do que queira esa persoa, non? Porque tampouco é cuestión de facelo máis público do que ela quere, claramente, sí. Agrava, vedes, en ambos colectivos, agrava a situación da muller esa toma de contacto con respecto a, me quero dicir, se un maltratador é consciente de que se está sacando do ámbito fogar algunha atitude, ou se de repente unha muller decide poñer unha denuncia, aínda que se tomen as medidas que contempla a lei, agrávase nun primeiro momento
digamos, a resposta do maltratador, se sae do cárcere ou se é... Temos, porque ás veces decimos ás mulleres que denuncien e evidentemente é a solución, non? É máis recomendable, pero a veces tamén temos que ser conscientes de que é un camiño complicado de seguir. Entón, hai resposta institucional despois cando a muller por fin chega a dar ese paso, están protegidas, porque claro, a mellor nunha cidade que tes 17 veciños, pois é máis fácil, non? Pero no rural, que a mellor estás máis afastada, que el pode sair e pode volver á túa casa, hai un control, hai un apoio, ou tedes detectado situacións complicadas a partir xa da posta de denuncia? Claro que é moi complicado e non podes contar simplemente coa resposta institucional. O sea, tens que ter unha rede moi grande para que te poida soster neses momentos. Pois algunha persoa cercana na que poidas estar na súa casa se o necesitas. Porque evidentemente non funciona en todos os casos como debería. Supoño que se tes que buscar unha rede que ademais te dé esa axuda, que a mellor cuidador te deixa de dar, se é o maltratador, pois tes que ter unha amiga que ademais teña, supoño que determinada disponibilidade, incluso no espacio, non? Unha vivenda, un cuarto para ti con unha determinada accesibilidade, nun caso de discapacidade, non sei, se se incrementa a dificultade para a rede de apoio dunha persoa con discapacidade converterse en acubillo. Teñen moitísima dificultade para sair destas situacións, porque efectivamente teñen falta de apoios, unha falta de rede. Tamén nos un pouco como a elas, o que intentamos facer en Acadar é darlles unha rede de amizade, de xente coñecida, un espacio, facemos grupos de mulleres, facemos formacións, non? Tamén para que se coñezan un pouco e teñan, pois, iso, unha rede de apoio que normalmente non teñen, está moi relegada á familia. E tendo en conta que moitas veces a persoa agresora está dentro da familia, pois están bastante atrapadas, a verdad. Pero, bueno, pouco a pouco vaise traballando, intentase iso, construir toda esa rede de apoio da que tanto falamos para que poidan sair e buscar a súa propia vida. Pero, bueno, é complicado, é bastante complicado. O factor idade agrava, quero dicir, cando é unha rapaza, pois poden vivir a súa nai, o seu pai, a mellor é unha rede máis segura, pero cando xa é unha muller máis adulta, que a mellor xa non ten familia, digamos, anterior, agrávase a problemática das mulleres de máis idade ou non é un factor relevante a idade? Sí que se agrava. Creo que, unha vez máis, igual que nas mulleres en discapacidade, tamén a idade é un factor de risco, porque efectivamente estas redes habitan ser máis pequeniñas, tamén veñen de outras xeracións, que isto tamén é moi importante. Eu sí que creo que hai un avance. Eu, que ando moito polos institutos, entendo que nas noticias ás veces dá medo, pero sí que hai un avance en moitos aspectos. É o tipo de vida moi diferente, estás menos relegada á familia, eu creo xa de base. Ou tense menos fillos, bueno, depende da situación de cada quen, non? Pero creo que sí que a idade é un factor de risco, tanto para mulleres con discapacidade como para mulleres en ela, ou para mulleres rurais. Non? É o que comentaba ela tamén, non? Que as fillas das mulleres rurais xa teñen outra perspectiva, outra forma de ver as cousas, outras ferramentas. Porque ao final, bueno, dentro do feminismo estáse facendo un traballo bastante importante de concienciación. O que pasa que igual ás veces hai certos sectores aos que non se chega, pero a xente máis nova sí que se está chegando. Eu creo que sí que coidanse máis xa, así en xeral. Como hai máis, crees, reparo, máis reticencias ao movimento feminista consideradas no rural? É igual que en outras zonas urbanas? Ao contrario, é maior, é máis aberto? Como definirías ti un pouco a acollida do movimento feminista nas mulleres do rural? O que creo é que entre elas sí que poden tecer unha rede, pero é unha rede diferente porque moitas veces non se sinten identificadas neste feminismo, non? Como no feminismo que ven a decirlles como teñen que actuar, non? Ou como teñen que ser a súa vida. Outra vez pasa o mesmo do que falábamos antes da publicidade da violencia de xénero, que non se sinten representadas. Entón tamén é importante que dende o feminismo se teñan en conta estas realidades tamén, non? Porque obviamente é unha vida diferente. En que crees que falla
en xeral, en líneas xerais, non? O movimento feminista. Crees que está un pouco estereotipado a tamén muller urbana de certo nivel, non sei, educativo? Sí. Sí? Sí, Que facer autotirón de orellas tamén desde o feminismo, crees? Sí, penso que sí. Penso que o feminismo principalmente empeza sendo como un movimento de xente universitaria, con estudos, xente blanca, xoven. Entón, desde aí sí que se vai ampliando e tendo en conta outras perspectivas, ¿no? Como que tampouco hai que generalizar, pero sí que é importante telo máis que nunca presente e ter en conta todas as realidades, porque non podemos facer un feminismo na cidade para as persoas que non viven na cidade. Alguna intervención desde... Sí, aí hai unha pregunta. Estamos de acordo con esta valoración? Sí, bueno, que ao final o que fan falta son apoios e redes, e canto máis cerrado é o círculo que temos, máis difícil. É un pouco a conclusión, non, que extraio en común. Pero canto é de importante no mundo rural o tema do asociacionismo forte, porque aí xa é unha rede de apoio. O tema está onde non hai esas asociacións. Dende un punto de vista máis profesional, pois non é unha pregunta, é un comentario. Por exemplo, no CIN de Pontevedra atendemos mulleres que veñen, se desprazan de outros concellos onde hai os recursos, son concellos máis pequenos, pero non queren ir ao seu propio concello porque pois a traballadora social é a cuñada de non sei quen, o policía é o veciño de tal, e o sentimento de vergoña que está en todas as vítimas de violencia, en casi todas, como que se acentúa moitísimo máis. Entón, como pode ser que no medio rural, que se supón que todo o mundo se coñece e todo o mundo coñece o que pasa, pero, sin embargo, te esforzas tanto en aínda tapalo aínda máis, con que vas a pedir unha cita cunha asesora xurídica para preguntar por e te desplazas 20 kilómetros, porque non queres facer a consulta cerca, non? Que incoherencia, se o que necesitas é o apoio, que te apartas, que te afastas para sentirte máis segura, non? Igual tamén por temor a que o propio agresor acabe coñecendo esa situación, claro, esa porque grave, a decisión non? ao mellor non está tomada aínda ou non é... E tamén o que falábamos antes, comentábamos que a xente soe sinalar moitísimo a persoa agredida e a muller víctima, pero non ao maltratador. Entón, pois a muller ao final sí que ten medo a ser sinalada, non? E non quere cargar constantemente con esa etiqueta e con esa carga. Non? Como que no momento no que tes o problema parece como que queres que desaparezca. E se toda a xente do teu redor te sinala, pois é unha carga a maiores e é unha revictimización constante. Entón tamén é como unha especie de fuxida, non? Para que sexa máis fácil. Entón, volvemos a que é importante pois cambiar e sinalar ao maltratador. Poñerlle nome ao maltratador. No caso do vosso colectivo, quen soe ser a persoa de apoio? Cando unha persoa, unha muller con discapacidade acaba pedindo axuda, a quen se le dá que o seu cuidador é o agresor, quen acaba sendo un pouco a vía de fuxida? Pois a verdade é que vou dar unha resposta moi galega, pero depende. Depende, non? Claro que o colectivo de discapacidade tamén isto pasa moito, non cometemos debaixo do mesmo paraguas, pero que tan amplo. Claro. Son tantas circunstancias diferentes que depende, era o que dicía ao principio, moitas mulleres con discapacidade tamén son mulleres do rural, a maiores, non? Entón, pois aí igual teñen uns lados familiares un poquinho máis extensos, a familia extensa está un pouco máis presente. Logo, parece mentira, pero as mulleres nas cidades poden estar máis soas, ao final, a nivel familiar, pero teñen máis recursos como máis nivel de asociacións, centros veciñais, etc. Entón, claro, a verdad que sei que é unha resposta moi abstracta, Digo, pero por si a xente que nos está escoitando ou nos escoita nun futuro algunha persoa que este pasando por esta situación, non? Que saiba un pouco, bueno, pois que pode acudir tanto a Cadar como a vos, non? A Fademur, para pedir auxilio e, por suposto, sempre
aos CIM e aos teléfonos de contra a violencia machista. Creo que Manuela ten unha... Sí, nada, solo era un comentario, non era pregunta. Bueno, por un lado, felicitar ao Concello de Pontevedra, as compañeiras do CIM, pola excelente labor, porque fan este tipo de faladoiros feministas que poidamos compartir todas estas conversas con profesionais que estades traballando no día a día con colectivos de mulleres, con mulleres, e en este caso, bueno, descoñezo máis o mundo da discapacidade, pero si estaba máis vinculada ao mundo do rural, e sí que é certo que o que veían desde fai anos era o que decía moi ben Antía, e era esa soidade, ese distanciamento que teñen moitas veces as mulleres, porque a veces, aunque teñan os recursos no propio Concello, ao mellor simplemente a limitación do espacio físico de ir de unha parroquia que ao mellor está a 20 minutos do Concello, pois para ela xa é suficiente como para que non poda, e ao mellor a veces nunha vivenda soa, ¿no? Porque hai veces que son núcleos de varias casas de veciñanza, pero a veces hai, na Galicia seguimos vendo que hai vivendas que son soas, e esa muller ao mellor está totalmente soa. A mí en esos casos preocupanme moito, moitísimo. Sí que é certo que, ademais, en este caso, por exemplo, como falaba desde o tema do asociacionismo, a mí parece fundamental a labor que facedes desde as asociacións. De feito, así aproveito para decir tamén que sabemos que FADEMUR ten asinado un convenio a nivel nacional con Garda Civil e que imparten as charlas nos concellos, relacionadas tamén con violencia de xénero, dentro do plan director e dentro das actividades que fai FADEMUR tamén polos concellos. Por iso tamén aproveitamos así para felicitarvos públicamente por esa importantísima labor que facedes nos concellos, e que tamén me parece que é moi importante seguir facendo esa sensibilización na cidadanía, para que deixemos de mirar para outro lado, porque moitas veces falamos da educación, da sensibilización, pero moitas veces no rural sigues vendo que, a pesar de eso, se sigue mirando para outro lado. E tamén vemos que sí que é certo que se mellora en ese ámbito, porque eu miraba ayer mismo datos dun concello por unha reunión que tuvemos, e estábamos mirando precisamente por idades, e veíamos que no caso de mulleres de 65 anos e máis, en ese concello concreto, además se duplicaron as denuncias desde o mes de marzo a agora. Entón, digo, pois a mellor é certo que, aínda que vayamos vendo a veces as cousas con lentitudes, e tamén se están xerando cambios que nos parecen moi importantes, non? Na sociedade, e que nos concellos que debe de haber moita colaboración dos servicios sociais en moitos concellos pequenos, a pesar de, además de haber unha traballadora social en moitos, hai o perfil da educadora familiar que tamén traballa con familias no entorno, e que poden ser coñecedoras desas circunstancias, e que poden ser, además, un apoio tamén para as mulleres vítimas de violencia de xénero e para as súas crianzas, non? Entón, que tecer esa rede entre as asociacións de distintas entidades, de mulleres, de discapacidade e demais, cos propios servicios máis cercanos ás mulleres, que poden ser unha ferramenta tamén de apoio para que elas sintan esa certa seguridade nos seus entornos. E nada, felicitarvos polo vosso traballo. Non sei, antes se nos podes comentar se tendes datos nese estudio de como é a reacción das familias, en que medida son coñecedoras da situación, non, de tanto pois aos pais, as nais, como no caso de mulleres maiores, as fillas a mellor xa independentes, ou as irmás, a familia que deixan, se son realmente coñecedoras da problemática normalmente ou non, e como cal é a súa reacción, sabendo, é mellor isto se tapa en casa ou non os animan a sair? Hai de todo, tamén depende. Mira, polo xeral, as respostas son que sí que son coñecedoras, tanto as familiares máis cercanas como a veciñanza. Sí que coñecen a situación. O que pasa é que, como dixen varias veces, é que se sigue relegando tanto ao doméstico que, como os trapos sucios, se limpian na casa. Entón, é un problema que non corresponde a esas persoas. Se mira cara a outro lado.
E moitas veces, pois, se lle pide explicacións á propia persoa que recibe violencia, se lle pregunta por que está pasando, por que está pasando esa situación. Entón, o sea, sí que é verdade que coñecen esta situación, pero non son conscientes de onde veñen moitas veces, non son conscientes de que ven simplemente da estructura do patriarcado, que simplemente eres muller, entón recibes esa violencia. Non son conscientes de... Está a culpa de que fixen ou... Claro. Ou porque non escollín mal, ou aturei demais, ou como decía ela, pois tiña que ter contestado de outro xeito, segue aí, supoño que é común en todas as víctimas tamén. Sí. E non sei, Laura, se no caso das persoas que son agredidas sexualmente, que vos poñedes o foco sobre ese tipo de violencia, se siga habendo ese estigma nas propias víctimas, na familia, como de vergoña da propia víctima, non? Cando se tapa un pouco tamén esa cuestión, ou se denuncia en todas as ocasións, ou sigues vendo que hai casos en que, en certo modo, dentro do ámbito familiar denúnciase moi pouquiño, moi pouquiño. Segue habendo culpa, vergoña, moitísimo medo, pois ao xuizo xeral da sociedade e incluso das persoas cercanas. Como o que comentaba antes, non, que por un lado as infantilizan, pero por outro, no momento no que mostran un mínimo de sexualidade, se cree que son hipersexuais. Isto é un hándicap agora, despois de denunciar un abuso sexual, porque, claro, van pensar, se xa se pensa en xeral, van pensar que ela se puso nesa posición, non? Porque non sabe controlarse. Porque isto é algo que está aí, non? Como non se saben controlar. Como, bueno, isto non é verdade, saben perfectamente, a veces lles custa identificar un pouco un abuso, pero en xeral saben cando desexan unha práctica, cando non, obviamente. Entón, isto sí que existe, sigue sendo un tabú, sigue sen falarse do tema, e como moitas veces queda tamén moi relegado ao ámbito doméstico, pois aquí se pecha a porta e non pasou nada. A impunidade do agresor e a... Sí. Eso tamén leva mellor a reiterar os abusos no tempo, é dicir, que non se xa unha agresión... Adoitan ser reiterados no tempo, claro, adoita ser unha persoa cercana, pois, bueno... Prolongase a situación... Sí, como coas crianzas, ao final, non? Adoitan ser un tema prolongado por un familiar, en xeral unha persoa coñecida, as persoas que exercen este tipo de violencia. Bueno, iso, entre que as persoas non teñen unha educación real no que o desexo, que non o desexo, por límites, non por límites, pois claro, tardan moito realmente en darse conta. Moitas veces nin sequera son as propias persoas as que falan, o detecta igual alguna profesional, outra familiar, porque, bueno, hai unhas secuelas psicolóxicas, físicas, notase cambios no comportamento da persona, obviamente. Entón, moitas veces nin sequera son as persoas que sufren esta violencia as que a denuncian. É outra persoa. Pero, bueno, pouquiño a pouco. Vamos traballando. Mira, chegou un comentario que non unha pregunta a través do chat do YouTube, da canle de YouTube, que, bueno, que noraboa. Outro que di, é fundamental reforzar o asociacionismo tanto de mulleres como veciñal, pero con profesionais especializadas na atención e abordaxe das situacións de violencia. E logo apuntan que actualmente non se reforzan nin se dotan de recursos suficientes. Vos que opinades desto dos recursos suficientes? Nunca son, nunca. Claro. Que fai falta? Se pudiéramos facer a carta a raíñas magas, que un pouco, que sería o mellor onde poríades o foco, en que necesidades? A ver, eu considero que falla máis dotación económica ás asociacións para poder contratar máis equipo técnico e poder chegar a máis persoas. Non somos suficientes, clarísimamente. Formadas estamos, moi ben formadas, temos todos os estudios correspondentes, obviamente, pero creo que falta persoal para poder chegar, por exemplo, sobre todo no ámbito rural, non? Falamos de desplazamentos moi longos. Eu vou a Lugo, os xoves, a Chantada, a Palas de Rei. Bueno, ao final temos moitos desplazamentos. Se houbera unha dotación económica maior, pois se poderían contratar máis persoas, a verdad. E desenrolar máis proxectos tamén, non? Por exemplo, bueno, que a vosa é específica de mulleres, non con discapacidade, pero das asociacións
de persoas con discapacidade e de familiares de persoas con discapacidade, cantas sexólogas pode haber? Porque eu solamente coñezo a vosa. Por exemplo, entón, como se vai a traballar na educación sexual, xa pensando nas familias incluso, non? Como se vai a traballar se as persoas que traballan non teñen ese enfoque? Non sei se me explico. Entón, que profesionais fan falta? É que ás veces nos quedamos na traballadora social, na psicóloga, importantísimos eses perfis, me refiro, pero claro, que cadros técnicos hai? O sea, a sexualidade é tabú incluso a hora de dotar de persoal. Por exemplo, como mellor unha perspectiva en igualdade, como unha perspectiva específica da violencia machista dentro das asociacións de calquera tipo, que decía antes Manuela, as educadoras familiares, que hai figuras en moitos concellos de educador familiar. Claro, bueno, pero logo que sepan como funcionan mellor as violencias machistas e que non queiran facer terapia de parella. O sea, son outras cosas, eso tamén existe, me refiro cada vez menos, queremos creer, pero tamén existe. A falta de educación sexual e de profesionais que apliquen esa perspectiva da sexualidade nun colectivo que teña unha incidencia de violencia sexual tan aberrante, tan asustante, como estamos falando nos medios de comunicación todos os días de ocupación de vivendas, que é un problema, non? Pois será. E non estamos falando das cifras de violencia sexual das persoas con discapacidade, sobre todo de mulleres e nenas. Bueno, ou de outros temas, pero hoxe toca falar disto. Que opinades? A ver, no caso das sexólogas, creo que hai poucas sexólogas en xeral. Non é unha titulación tampouco tan habitual. Pero logo, dende logo, nós que somos dúas, unha psicosexóloga e eu que son traballadora social sexóloga, e pois movémonos por bastante parte do territorio, imos a moitos centros de educación especial, centros de recursos, etc. E nós falamos moitas veces que a moitos lugares os que imos consideramos que necesitarían ter unha sexóloga todo o tempo ali. Que non se trata de que nós vayamos unha vez por unha situación específica que queren resolver xa, porque é un problema grave. Pero esos problemas graves danse porque moitos problemas menos graves se pasaron por alto antes, porque tampouco hai ninguén que os saiba abordar. Porque o tema da sexualidade tamén, pois, custa. A xente lle custa moito falar de sexualidade coas súas crianzas, co seu alumnado, nos centros de recursos, porque teñen medo de meter a pata, porque hai preguntas que non saben contestar. Bueno, cústalles, e como non teñen unha formación, o que fan é, mentras podan, pois o van deixando de lado. De feito, nós sempre propomos en moitos centros formación aos persoas profesionais, para que saiban polo menos abordar estas cuestións, ainda que sexa mínimamente, ainda que logo teñan que efectivamente chamar unha sexóloga para incidir máis en certos temas, que sepan no día a día abordar certas cuestións sen negalas, prohibilas, escondelas. Pero, bueno, que eu as entendo, non vou criticar tampouco as profesionais destes lugares, porque eu entendo que é complicado. Ás veces, por máis teñen un contacto máis diario, e no fondo o proteccionismo está aí, a infantilización sen querer está aí. E claro, hai certos temas que te custa moito, pero, bueno, faltan sexólogas no mundo en xeral, sen dúbida alguna. Bueno, estamos abordando un pouco xa a franxa final do coloquio. Eu quería poñer aquí un tema, non? Para ver que opinades, porque estamos outra vez poñendo foco sobre as redes de mulleres que axudan outras mulleres, as nais que protexen as súas fillas, pero cal ten que ser o papel deles? É dicir, que se lle pode exixir aos homes que viven no rural, que se pode exixir as persoas que traballan, os homes que traballan con persoas con discapacidade, ou aos pais das mulleres con discapacidade, as parellas que non son agresoras con discapacidade. É dicir, creo que nós mesmas, entre toda esta hora, estivemos dicindo as mulleres rede, demos por feito que este é un problema noso, non?
quería un pouco, bueno, pues poñer un pouco sobre a mesa que deberían facer os homes do rural para acabar con este tema que evidentemente tamén é un problema deles, non? E que evidentemente se eles queren rematar, remataría a siña. Entón, cal sería un pouco a exixencia para os homes que viven no rural? Que poden facer e que deben facer? Para mí, por unha parte, me parecen maravillosos os encontros de mulleres no rural, porque, por exemplo, en Fademur traballamos solamente mulleres. Me parece que son espazos únicos porque se crean outras dinámicas. De feito, a veces ven algún home e corta totalmente a dinámica. Entón, por esa banda, me parece moi importante que haxa estos espazos e, por outra parte, me parece importante que os homes se responsabilicen desta situación, que teñamos que deixar de ser as mulleres, que nos sigamos responsabilizando de facer pedagogía para eles e que les se fagan responsables do posto que ocupan. Xa que teñen un privilexio, que se fagan responsables e que o traballen, porque tamén é cansino que teñamos que ser outra vez as mulleres as que teñamos que aplicar as nosas ferramentas pedagóxicas e contacto, educar aos homes. Entón, por esa banda, me parece que é importante que haxa esta autorreflexión. E sen ofender, sen considerarlos, sin generalizar. No, para nada, claro. No, quero dicir que además temos que falar do tema e con cuidadiño, que non vayan a sentir que estamos dicindo que son os agresores, non sei xa... Por eso, e despois igual dis algo e claro, non fuches demasiado pedagóxica. E que claro, tamén temos unha mochila importante. Entonces non sempre podemos ser pedagóxicas. E tamén, se non sempre podemos ser pedagóxicas, está ben. Está ben. Estou de acordo. Non sei, Laura. Eu estou completamente de acordo con ela. E todos eses homes que se ofenden moito cando falamos de agresores, porque non todos os hombres, bueno, pois que se lles escoite. Se non todos os hombres son agresores, efectivamente, os que non o son, onde están? Por que non levantan a voz tamén por nós? Por que non loitan ao noso lado, non? Porque eles mesmos tamén son os de iso cousa vosa. Nós tamén, é verdad que nós xa collemos o papel, facemos cousas entre nós, as mulleres pois nos remangamos, como sempre, traballamos, porque isto é así. Isto é así, pero tamén é verdad que eles... Non va comigo. Eles son expertos en escurrir o bulto. E non lles gusta ter que recriminar a outro home. Ademais, non lles gusta nada, porque entre homes nos falamos moito da sororidade, non? Entre mulleres, eles levan anos practicando, e o silencio entre homes. Cústalles moitísimo decirlle ao teu home, eso que dice machista, eso que dice non está ben, ou non trates así a tua parella. Ainda que logo, igual están falando coas amigas e sí que son capaces de decir, ui, esa persoa, a súa parella non a trata ben. Veña, non? Como volo di, como veña, vos pondelle as pilas. Pois non, pois que levanten o cu dunha vez por nós tamén e por eles mesmos, porque a sociedade igualitaria é mellor para todo o mundo. Eso sería revolucionario, supoño, non? Que se dese, xa non no rural, entón, pero que se dese esa que sempre decimos, non? Ese ante o chiste do bar ou ante o comentario do bar, decir non, eso non é así, non? Que igual se empeza a ver máis no ámbito urbano, non sei se ou non, ou se empeza tamén a ver eses porque a velos hailos, claro, se empeza a ver así eses... Si, o que pasa é que entre eles, pois como decía ela, hai moito silencio, entón se apoian moito, moitísimo máis que entre as mulleres realmente. Entón, custa moitísimo decir isto non está ben, non? Como porque ao final, se ti tamén o fas e non queres recoñecer que ti tamén o fas, non lle vas a decir a persoa que está ao teu lado. Entón, eu creo que o primeiro paso está no recoñecemento, non? Como decir, este é un problema estructural que nos afecta a todos pola nosa educación e partindo de aí vamos a intentar cambiálo, non? Como non partir de algo que nos ofende, senón é algo normal porque nos educaron deste xeito. Entón, a partir de aí, intentar cambiar a situación. Non sei se hai unha intervención, se non encarando xa o tramo final, quería non acabar así con, ¿no? Que decir, vamos a un pouco a intentar que podemos facer, o sea, eso, como os decía antes, as persoas que nos estén escoitando, que estea pasando por isto, que lles diríades, non? Cal é o primeiro paso e tamén pois que pediríades ao resto da sociedade para facer máis visible ou para o que en que nos estamos equivocando, non? Eso, pois ollo esos feminismos que estereotipan só un tipo de muller ou non sei, que reflexión faríades en positivo de como podemos mellorar a situación que pintamos hoxe non foi moi halagüeña.
cara onde temos que camiñar para conseguir mellorala? Pois me parece moi importante a educación dende idades moi temperás, pois tanto educación sexual, educación emocional, é dicir, aprendizaxes que non temos na escola e moi poucas veces na casa. Porque desta forma se poden erradicar moitas destas violencias, porque así imos a identificar desde que somos crianzas. Entón, eso por unha parte. Entre outra parte, me parece moi importante que entre as mulleres tezamos rede e que haxa asociacionismo e grupos, non teñen por que ser de militancia, non? Pode ser, como decías antes, para facer macramé, pero que haxa rede. E despois, por parte dos homes, as famosas as novas masculinidades, que haxa unha revisión constante e que se parta máis tamén dende o que se perde pola masculinidade, non? Porque tamén, como moitas veces falamos de o que perdemos por ser mulleres, como todas as imposicións que temos, e non pensamos tamén nas imposicións que hai por ter que ser masculino, non? Como non expresar as emocións, todas as cargas que tamén teñen, ter que ser forte, pois realmente tamén están perdendo moitas cousas por esa masculinidade. Entón tamén traballalo dende aí, non? Non solamente desde o que perdemos nós, sino tamén o que perden eles. E me parece como que é unha visión máis realista. Laura? Pois eu vou comezar polo mismo que dixo ela, a educación é superimportante. Empezar a educar dende que son crianzas para que, pois haya certos principios que xa levan como superintegrados. De feito, isto xa se empeza a ver. Eu son unha defensora exacerbada da adolescencia. Eu sí que vexo melloras do que eu me acordo de cando eu era adolescente ao que vexo agora nas aulas, eu sí que vexo melloras. É verdad que a sociedade está se pondo un pouquiño dicotómica, pero eu sí que vexo melloras, veñen criadas e criados xa de outra maneira en moitos aspectos, entón creo que hai que seguir por aí. Pareceme superimportante. E logo educar a poboación en xeral no respeto e na empatía, que parecen cousas super básicas, pero que non se fai. Non nos pomos nunca nos zapatos da persoa que temos en fronte. E isto facemos todas, eu son a primeira tamén que con certas cousas que igual non me tocan de cerca, pois vou por aquí, porque isto ponme incómoda, non? E o que di ela de revisarse todo o tempo. Hai que revisarse. Agora no feminismo nos estamos revisando moito co tema antirracista, non? Agora hai mulleres racializadas que nos están dicindo, oye, feministas blancas, que saibades que isto está moi ben. Eu creo que está genial aprender de outras compañeiras, os homes deberían aprender moito de nós tamén, deberían escoitarnos máis a miúdo, e pois aprender unhas de outras, escoitar o resto das persoas que están na sociedade, e a poder ser dende a comprensión e non dende a negación da realidade de outras persoas, non? Creo que isto podería ser un bo camiño para que a sociedade fora un poquinho máis xusta. Porque ti como traballadora defensora da mocidade e que vas moitos centros, consideras que as novas tecnoloxías poden ser unha boa ferramenta para loitar contra este tipo de actitudes precisamente pola formación, por exemplo, ou consideras que son unha ferramenta para exercer máis control sobre a parella, ou depende do uso que se lle dea, claro. Eres optimista co que poden aportar ou máis ben? As novas tecnoloxías en unha boa educación que respalda a esas persoas son un arma, está clarísimo, está habendo moitísimo problema de control, porque teñen unha ferramenta que en outras épocas non se tiña, que o control o exercían de outras maneiras, pero agora teñen esta ferramenta na mao e ademais hai que ter en conta unha cousa, eu o digo sempre, as mozas adolescentes, as primeiras e os primeiros que os controlamos somos as nais e os pais. Todo o tempo. Onde estás? Avisa cando chegues, cólleme o teléfono, bla, bla, bla. Entón, xa están acostumadas a que as controlen. Estas cousas hai que telas moi en conta, hai que ter moito cuidado. Porque logo non decimos como agora, con todo o que teñen, e permiten que as controlen. Xa están controladas polas familias. Entendo que é dende o medo e non dende o maltrato, pero da igual, están controladas, están acostumadas. Isto decíala antes, non? Ainda que as cousas cambien, nos criaron quenes nos criaron e como nos criaron. Entón, a ver, as novas tecnoloxías son un arma de doble filo. Porque logo, eu ando moito polo TikTok porque me gusta coñecer as poboacións coas que traballo. Entón, non me gusta que me vexan como unha persona moi maior nas formacións. Gústame que se falan de algunha tiktoker ou de algún tiktoker, pois que non me pillen así sen coñecemento. E hai cousas moi interesantes, hai contidos moi bons tamén. Entón,
Hai ambas cousas. Creo que son unha ferramenta de control, pero tamén son unha ferramenta para o coñecemento. Tamén para o descoñecemento noutras ocasións, non? Por suposto, non saiu o tema, pero se falamos de adolescentes, a pornografía é a lacra que temos neste momento, porque non están recibindo unha educación sexual de calidade que faiga de contrapeso. Entón, pois unha vez máis dou unha resposta un pouco galega, pero Tampouco entón hai moita diferencia coas mulleres con discapacidade, decir, ao final as familias igual tenden máis a sobreprotexer as rapazas, controlando polo móvil onde estás, chámame que eu vou a buscarte pero non veñas sola, estamos un pouco criando as nosas fillas, bueno, estades criando as vosas fillas, no medo máis que darlle ferramentas para que podan ter unha independencia e que se sintan seguras, que eso é o que falamos sempre, que é un pouco manido, pero imos educar aos nosos fillos de que non agredan e non as nosas fillas en que non que teñan cuidado de non ser agredidas, non? O sea, que ao final tampouco hai tanta diferencia coas mulleres con... Non, claro, como as infantilizan todo o tempo, pois ao final aplican as técnicas que aplican coas adolescentes, claro. Pero peor, eu diría que peor, porque as adolescentes con todo, bueno, chega un punto no que se empoderan elas soas e fan o que lles dá un poquito a gana, como lóxico, porque están na idade. As mulleres con discapacidade están máis controladas e xa teñen unhas circunstancias que facilitan ese control, non? Pero sí, basicamente entendemos que o amor é control e que a preocupación é control. Entón, logo, claro, cando está controlando quen non queremos que as controle, nos botamos as nosa cabeza, pero que... Ensinamos de que eso é certa maneira de protección. Claro. Non sei se hai algunha intervención no público, por YouTube, se non, estamos xa no ultimísimo minuto. Vou aproveitar ademais que nos ven moi ao caso porque falamos da importancia da educación e quero lembrar que o próximo día 9 de novembro, o mércoles que ven non, o seguinte, en 15 días, temos unha nova cita aquí ás 7 da tarde para falar precisamente da educación sexual como ferramenta de prevención das violencias machistas, así que espero que atoparvos de novo o mércoles día 9 ás 7 da tarde para seguir afundando nestas cuestións, para seguir loitando contra as violencias machistas desde unha perspectiva feminista. Nada máis, moitas grazas e ata o día 9.